Moitas grazas, pois sabe moi ben a verdade, non? Creo que o premio, pero o premio dunha tempada na que tivemos que sufrir en moitos momentos, traballar moito, mantivémonos unidos, esa creo que é a clave de todo, non? Tanto desto como desto, porque isto sin dúbida que parte dos meus compañeiros, sin eles non podería ser nada posible. E nada, moi contentos, non? Agradecerlle aos meus compañeiros, a todo o clube, a toda a xente que se desplazou hasta aquí para un día tan bonito como é unha final desta competición, Día das Letras Galegas, un bo ambiente, e a toda a organización, non? Creo que é un día moi especial. Sí, veuse a cabeza un pouco que foi o partido de Betis aquí na casa, non? Que empezamos tamén 2-0 perdendo, pero bueno, ao final o equipo ten ese xen competitivo, nas adversidades sempre damos un pasiño máis, tamén sabíamos que a nivel físico iban a sufrir un pouquiño, e nos ese punto tiñamos que demostralo e creo que así foi.